Hola, hola, señoras e señores, que tal, como están? Son as 7:05 da tarde e xa chegou o mes do Nadal, xa chegou decembro, xa vedes que temos xa as cores do Nadal no A Voltas co Prado, temos o lucerío todo por aquí, así que estamos encantados de que nos vexades todas as tardes en directo na Televisión de Galicia, porque sí, ainda que pareza mentira, neste programa facemos cociña en directo, así que seguídenos en @voltascoprato, como sempre, como cada tarde estamos cociñando e facendo as receitas que teñen que facer dúas persoas que son... Eu creo que lles gusta moito o Nadal, Nunca lles preguntei. Vamos a preguntar. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Claro, estaba... No. Pareceu-me que nevaba aí, que había un efecto de neve, pero non era verdad. Que dixo? Nada, cousas miñas. Nada, que estaba dicindo yo a xente da casa que non sei se vos gustou Nadal ou non, nunca vos preguntei. Moitísimo. A ti sí? Sí. Sí? Moito, E a ti? A mí encántame. Begoña, mire... No, pero mira, é por isto, porque faltan as chapas. Pero mira. Entón, non podemos salir sin as chapas. Pero escoita unha cousa. Gustame o Nadal, sí. Pero trátase de facer esas cousas cando te olvides de algo, cando non te ve a xente na casa, para que non parece que te Non nos veo olvidaches. ninguén, foi tan rápido. Fun rapidísimas. E tú non chegas a dicir nada. Era un rayo transparente no prazo do lugar. Tra. Non se entera ninguén. Bueno, que vos apetece cociñar. Todo fingido. Temos cousas moi importantes para o día de hoxe no programa. Hai un receitón, así que se vos parece, Vamos. Imos cociñar a ver que nos trae Víctor da Cañiza. Hola, buenas, son Víctor da Cañiza, que o gobierno nas fechas de Navidad quería que me fixeran lomo adobado, a sartén, volta e volta, a ver como que me sorprende, como se me enseñe unha receta nova e tal. Saludo a miña muller e meus fillos e nada máis. Un aplauso para Víctor da Cañiza, aplauso. A hiperactividade de Begoña non lle deixa estar quieta, vamos, ningún segundo, E chocai. É a vida, así. Pois tes que intentar Para estar... unha persona nerviosa e outra tranquila ao meu lado. Sí, pero eu intento compensarte. Claro. Pero non me deixes. Ahora vou estar moi tranquila. Vas a estar moi tranquilo. Todo o tempo. Fala lleva lleno. No. A ver, que vas a facer para Víctor, Xulio? Eu vou facer un lombo recheo. Oh, que rico. Vale, vou nos rencher de verdura e de champiñóns. E vou no cubrir todo con tociño entrefebrado e vamos meter no forno con esas así un pouco picante. Ostras, e fixemos algo parecido xa algunha vez ou non? De coller un lombo así e cubrilo de... Eu sabes que teño memoria xusta para pasar o día. De peixe, sí. De peixe. Sí. Pode ser. É que me soa. Exactamente igual, non? No, exactamente igual non, pero soame de facer algo Espero. así. Ou de que Begoña fixo algo de enrolar así Oxe, algún polo tipo menos de no. carne con Pode ser, tocino. pode ser. Pode ser, É Perfectamente. que xa van casi 900 programas, Pode ser, casi. O meu sí que nunca o fixemos. No? No. Bueno, É que vai ser. Sí, parecido, sí. O meu é a receita definitiva de Navidad. A mí Ostras, sóname moito esa receta. No, esta receita é a definitiva de Navidad. De Navidad nunca fixo unha receita definitiva de lombo. Ti sabes que De Navidad. cada Pero por semana, qué? cada Definitiva. semana fas unha receita definitiva. No, xa fai tempo. Vale, Xa fai vale. tempo que non facía ninguna É de definitiva. un taco tamén. É de un taco. É un taco, sí. A ver, veña. Que día será? Cal vai ser a receita definitiva? Pois a receita definitiva é un lombo recheo Tamén. de froita deshidratada, Oh. perfecto para Navidad. Recheo de outro xeito, moito máis sinxelo, moito máis rápido. Xa verás que rico vai Pero quedar. aí temos un problema, Bego. Cal é o problema? Que hai xente que o da froita deshidratada Home. non leva ben. Home. A ver, eu, por exemplo, Tu non sabes xa que as decir eso. pasas Sí. non é o meu. Pero mételle uns dátiles. Metelle uns dátiles que me gustan, os Vale. dátiles. Vale, Entón, vale. hai que xogar ca froita que te Quita- gusta, os quita olloso, orellóns, por exemplo, Perfecto, están moi perfecto. ricos. Mira ao fondo que curioso. Ah, mira, que están hipnotizando un porco. Ao fondo, non sei Que se ve. maravilloso. Vese ben, non? É un porco hipnotizado. Porco rizo, Sí, na porco Cañiza o lombo hipnotiza, é certo, como ven hoxe Víctor da Cañiza. Pois, señores, cociñamos lombos, no A Voltas co Prato, marchamos con Begoña Vázquez. Veña, vamos para lá. Vamos alá. A ver. Toma. Oigan, que costaba. Mola, Me gusta. Sei que te gusta. Me gusta. Begoña, como vas fazer o teu lombo Special Mira. Edition, Christmas Special Edition, Vouche dicir recheo de... que, por exemplo, Dátiles. é unha receita que se temos moita xente na casa. Sí. Vale, temos moita xente na casa. Temos que gastar pouco. Vale, e queremos facer unha receita super aparente. Sabes, que nos quede rica, Se estamos vistosa. pobres en Nadal, Non é que pobres. pode pasar... No, pode ser que Non é cheques que a pobres. conta temblando Pero despois de comprar os claro, agasallos. tú tens que comprar os agasallos. Claro. Tens que atender á xente, tens Claro. que comprar viño, champán, non sei que, non sei Claro. quanto. Uvas, tal. O Nadal é moi largo. É moi caro. É moi caro, e ao Sí. final chegan os reis.
Tindo por riba. Tens que deixar algo por reis. Correcto. Entonces, é unha receita que se nos adapta moi ben, por exemplo, pois para Nadal, ou para o día de fin de ano, o día de Ano Novo. Perfectamente. Sabedes esas cestas de Nadal na que mandan moitas cousas, polvoróns e demais, Sí. moitas cousas sempre, ou incluso cando comprades estas xa cestas feitas para o postre de Nadal, para a sobremesa, sempre veñen uns figos que só hai unha persoa na familia que os come, porque o resto da xente nos come. No, Hai unha persoa... no meu caso é a persona máis nova da casa. Teu fillo? No, bueno, agora non é a persona máis nova da casa. É a miña irmá. Tu irmá? Miña irmá gustan as pasas e os figos. Pois Eu non. sempre hai alguén que é a Sí. única persoa de todas que come iso. Sí. Entón, Begoña hoxe vai darlle unha segunda vida, unha segunda oportunidade. Claro, porque moitas Hai esas veces, cousas. por exemplo, sí que hai salsiñas moito con orellóns e tal, pero con figo non hai tanto. Claro. E o figo está moi rico. Hai non que saber traballar tamén. Neste caso, vai aportar á carne ese moita jugosidade. Claro, porque ao final, se asamos moito tempo un lomo, podenos quedar seco. E iso que vamos a intentar nós que non nos pase. Evitar. Claro. E vai Entón, vamos xa mira, sin tú fíos. mira, viches os cortes que lle metín? Sí, profundos. Metiño uns cortes bastante profundos. Entón, agora vamos a facerlle así. Vale. Que pasa? Que isto en vez de abrilo e cortalo e enrollalo, que vamos a tardar un pouco máis de tempo, o que vamos facerlle simplemente botarlle isto. Perfecto. Vale. A xente da casa que nos chame, como sempre, ao 664-483-419, teléfono de Voltas co Prato, que nos podes chamar, como sempre, para o que queirades. E se queredes falar con nós neste mes de Nadal que empeza hoxe, ti tes calendario... O sea, calendario de Nada. advento? Eu oso non o fixe No. nunca na miña vida. Ah, bueno, pois eu Na teño... miña casa non se fixo, Eu teño entón- un de chocolate, empecé hoxe. Sí. Tocaron unhas galletas de chocolate no primeiro, no día 1 que estamos do mes do Nadal, así que, por favor, seguídenos en @Voltas co Prato e participade no noso concurso de 50 euros dunha vez e 50 outra. Moi atentos ao que pase hoxe no Voltas co Prato. Mira, ahora estou dátiles aquí. A min gusta Vale. o dátil con bacon. Home, claro. Ostras. E cunha amendo adentro. Con amendoas dentro, é certo. Por falos un pouquiño no forno, Sí, sí. eso está riquísimo Oh, tamén. que rico. Mira, aí temos. A min, por exemplo, un dos que máis me gusta destes son os orellóns, encántame. Oh, os orellóns, eres moi Sí, fan deles. encántame. Sí. Mira pa aí, Mira, ahora facemos así. E ahora temos aquí un pouquiño de sal. Valo atar e valo Aí selar sí, aquí, non? Vámoslo atar. No, No? no. Non va a selar nada. Podía ser, pero neste caso non é. Voulle dar voltas aquí a manteiga, vale? Moi ben. A ver se non se che queima. Queimarás che ti. A ver se che queima a manteiga xa. Queimarás che ti que eres tía que está cociñando. No, iso eres veo. tú que estás ahora. O que ten a sartén polo mango eres tú. Xa non. Teña, agarra eu. Bueno, o que facemos é atalo. Mira, unha maneira sinxela de Espera, atalo. botache pimenta tamén, non? Botelle sal e pimenta, sí. Vale. E agora vamos facer unha maneira sinxela de atalo, vale? Moi ben. Sin complicarnos moito a vida, porque moitas veces podemos facer un poquinho máis complicado, pero neste caso vamos facer un atado sinxelo. Vale. Vale, metemos así por debaixo e vamos atando. E teño unha pregunta, vexo que tes por aí erviñas e tal, iso é para botarlle no Sí, forno. e o que estamos facendo Sí. é unha salsiña. Ah. Vale, que o que vamos a facer é untar esta peza de carne para Mira. que nos quede xa con moito sabor. Iso vai levar a manteiga, vai levar allo, vai levar ervas provenzais, Oh. vai levar un pouquiño de Pemento pimentón, cebolla. exacto. Que Sabes ben. que ben queda. Gústame, pois imos deixar a Begoña aquí a súa manteiga a ver se non se lle queima e marcho con Xulio Mato que nos ten algo que contar o home de Silleda. Que tal, home, Darzúa? Estamos, porque últimamente poñonos moito esta canción, É que, non, poñen esta canción cando nos xuntamos nos los dous. Por que é o iso peor. digo, por iso non lle digo. poñen a Begoña, non. No, Nin lle no. poñen a ninguén, poñenla a nós Sí, los dous. sí, no, moi- Sodes moi graciosos. É moi acertado. Moi acertado, exactamente. Sí, sí. Bueno, patacas. Patacas. A fritir, partimos de frío para non andar con dúas cocidos, que son patacas boas, Pero tes aí Gordas. unha xenerosidade de Temos aquí patacas. un kilo de patacas. Un kilo de patacas para por E noso... aceite, tanto aceite. Home, para fritir patacas... No, pero despois digo, que faz con ese Ese aceite? aceite reutilizámoslo. Este xa é a segunda ou terceira vez que utilizamos. Ah, sí? Sí, home, sí. Mientras o aceite non se queime, podemos reutilizar, vale? Queimaste ti antes que o aceite. Home, ou ti. Pola vida, eu tamén. Eu estou queimado xa sí, pola tipo, vida. manda Eu estou queimado. truco. Eu esta semana, onte traballei todo o día, Vale. Bueno, pues... Mira. É a vida, cañitas. Ainda que parece mentira, É a vida. Domingo, Hai de xente 7 da mañán a 7 da tarde. Hai xente que 12 fai horas. iso 40 anos. Bueno, pero hai xente que non. Non unha vez cada 40 anos. Que ves aquí, Begoña? Darme pena. Douche pena. No, pero bueno. A mí A dame... verdade é que me dá sorpresa. A mí non sei o que De me dá. 7 a 7. Bueno. ¿Cuántas horas son esas na tua vida? Aceite. No, como os cans. 36. Ti tamén traballaste. Non traballei, hombre. Claro, Pues pero está. ti traballas todos os domingos. Sí, sí. Claro, pues, eu deste noticia, claro. Saltou a noticia. Bueno, Nadalle. aceite, un par de dentes de allo, media cebola e medio pimento vermello. Ahora vamos a meter
Unhos champis tamén. Este é o noso recheo. Que rico. Vale, o noso recheo que tamén, como ben dixo Begoña, é un recheo moi sinxelo, como o de Bego, vale? Inda máis, porque o meu só ten un corte. Que non temos que andar despois atando que máis... Pero se te encanta chatar, anda A mí, sempre claro atando que me gusta, pero neste caso non vamos a atar. Bueno, vale. Vale, mira, vamos a meter despois dentro queixo mozzarella e yogur. Que yogur ten que me traer un yogur, que me esqueceu. Pero, Un yogur por que grego. llevas meter yogur Vale. grego? Por qué? Porque así a receita, que é moi rico, xa verás, estamos facendo algo diferente. Non digo nada. Vale, esto ben pochadillo, ti apunta, tes a libreta para apuntar? Sí, Donde? mira, aquí. Eso... Mira. No, eso con que traballas ti, que lava las manos seguido, vais a che borrar. Bueno, eso, champiñóns, cebola, pemento vermello e allo, vale? Vale. O noso recheo. E despois temos aquí o touciño co que vamos a envolver o noso... Este ucillo está afumado. Ese touciño, no, está curado só. Vale. Mira, vamos, temos medio lombo, vale? Aquí se lle poñemos a outra mitad, teríamos o lombo inteiro. Moi ben. Corteino así ao largo. Si temos medio lombo e lle poñemos a outra mitad, que temos? Un lombo Madre mía, inteiro. Moi ben, Xulio Mato. el burro non sabe da Moi ben, corte. Xulio Mato, vale. Estou che explicando o tratamento que lle dei ao lombo, vale? Entón, mira, vamos a facer un corte así ao largo. Mais pequeniño que o de Bego. Eso é, só un corte. Xulio, voulle dar a isto. Dalle. Entón, aquí dentro é onde vai ir ese recheo, vale? Vale. O que vamos a facer ahora primeiro de todo é salgalo ben, polos dous lados, Ti salga. e botarlle unha serie de especies que vamos botar ahora aquí, xa na fuente, vale? Mira, vamos a botar un pouquiño de pimenta negra. Déxeme coller unha culler. Pa cando che fai falta o yogur? Pa dentro un pouco, aínda non. Pa dentro un pouco, aínda non? Aínda non. Mira, Vale. ben generoso, ben de pimenta, Vale. unhas ervas provenzais. Oh, tamén ti, que ricas. Sí, hoxe non sei, cadrou así, que puxemos os dous. É moi de Navidad a erva provenzal. Un Sí, pouco de é certo, cebola é certo. moída. É moi de Navidad. É moi de Nadal. Pa nós, sí. Sí. Está. É por restaurantes italianos. Tamén. Mira, Mira, e pimento doce moído. Vamos chamar ao convidado porque quero que vaya vendo como está saludando xa ese lombo, así que vamos recibir cun fortísimo aplauso a un home que ten que saber de xamóns. Que pase, Víctor da Cañiza, un aplauso por él. Hola, Víctor, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Ven por aquí, ¿cómo estás? Benvido. Que tal, Víctor? Benvido. Que tal te levas ti co lombo de porco? Ben, gusta, sí, quero dicir, é unha das carnes que che gusta ou... Sí, me gusta. Ahora estas navidades, tal. Perfecto. Que pasa? Que nós hoxe non vamos facer o clásico de o mellor ao forno ou selladiño. Non, vamos facer unhas recetas un pouco de Nadal. Bueno, sí, bueno. Pois arrímate a Xulio Mato que che vai explicar aí que lle apareceu o yogur. Apareceu o yogur. Aquí non está. Vai explicar Xulio Mato. Así é como se fan as cousas, ves, Begoña. A xente non sabe Perdeu o yogur. que pasou. Non me acordaba. É que teño tantas comidas, cantas cousas teño. Hoxe para poñerche, mira. Temos aquí un lombo que xa abren así o longo, está adobadiño, vale? Vamos a abrir un poquinho máis para que nos colla ben o... Mira, isto leva un poquinho de cebola en pó, pimento doce moído, ervas provenzais, sal e pimenta. Nada máis, vale? Nada máis e nada menos, claro. E aquí temos parte do recheo, vale? Que son estas verduriñas, estas verduriñas vamos a mesturar aquí con este yogur e despois vamos a poñer queixo por riba, vamos a cubrir todo con touciño e vai para o forno. O sea, unha maravilla. Unha maravilla que además podemos ter adiantada xa, Víctor, unha E vai pregunta. con esta sarteñada de patacas fritas. O recheo é do teu agrado ou... Sí, leva champiñón, non? Sí, leva cogumelos, leva pimento, leva Ten boa cebola, pinta. non? Un poquinho de allo, Sí, un pouco de allo, moi poquinho aceite porque tampouco queremos que nos quede unha grasullada, vale? No, está boa pinta. O sea, ben. Vale. Se isto xa caso temos, mira, vámonos traer para aquí e vámonos mesturar xa. Vamos a a ver, apartar isto, a ver vámonos isto. mesturar. Que vai mesturado Claro, co vai mesturado yogur. co yogur e despois vai rellenando o lombo. Mi má, eso sí que non o vi nunca, Bueno, Pois pois tampouco, hai que facer cousas novas, pois senón... Sí, pero... Entón, non é unha receita que xa fixeramos, pois senón sonaría xa ti que tes unha memoria... Pero claro, é que lle vai cambiar completamente o Claro, vai o dar sabor, o yogur. dar unha acidez que fai moi... Xusto que me fai falta a mí, moi que lle dé divertido. acidez. Acidez. Genial. Non che gusta un toque de acidez na comida? Sí, eso vai Pas sempre ben. que non son... Te gusta cho picante? Padece un pouco. Sí, despois vamos a facer un alegría. pintado picante por riba todo. Moi ben. Vamos Víctor, a que aquí. che parece? Está boa pinta, Sí. Hai que probarlo despois. Pois imos ver o de Begoña. Veña, vamos para. Benvido, Víctor, que Hola, tal? Begoña, que tal? Aquí estamos. A ver, Begoña Vázquez, Preparando contalle... o cholomo máis rico da tua vida. Iso é Mira. moito decir, pero vale. Sí, bueno. Aventurada, rapaza aventurada. Eu vou coa receta definitiva, vamos a intentar. Bueno. Mira, que fixen rechino cun pouquiño de figos. Recheíno, Mira, dixeches.
Recheíno. É que xa non o sei. Estou xa algo acelerado. No, rencher vale, Déixeme. pero recheíno encantoume, Ahora non podo falar nada, No, Todo dalle, me dalle. corrige. Dalle. Deixa que se te escape, Disculpa, dalle. Dalle. Bueno, fixen os cortes así transversales e agora o que lle metín é aquí uns poucos figos, un pouco orellóns e uns pouquillos dátiles. Mala cara puxo Víctor. Que non comprobé así tampouco, É que Non puxo mala cara. os fijos que? Hai que probar. Os fijos que? Figos, a ver. Eses fijos non nos come ninguén nas festas de Navidad. Pois hai que verdad. comelos na carne, gallotas, home. É verdad. Verdad, tú non probaste, non? No, Yo, mira, está no. bueno. Se carga a Víctor, gústalle. Eu xe critico preventivamente, Ah, claro, sabes? xa sei. Xa poño a crítica antes de probar. Bueno, vamos a engadir un pouquiño de pimentón. Mira, teño aquí a manteiga derretida. Vamos a engadir aí un pouquiño de pimentón, un pouquiño de ervas provenzais, así. Porque son moi de Nadal. Son moi de Nadal, aí. Igual que a miña. E agora vamos a engadir un pouquiño de limón. Que lle vai moi ben. Os Que lle cítricos... vai aportar un pouco de acidez. Sí, no, os cítricos que teñen moi ben as carnes de porco. É que Que o sepas, non Pensei- antes con historias, Pensei que estaba facendo a mesma receita, outro aportándolle acidez, ervas provenciais. Oxe, desayunache un payasito, Bueno, home, non. Deixa o conte traballou demasiadas horas e ven algo fatigado. Claro. Vamos alá. Veña, bote por aí. Vamos a botar a salsiña, mira, vamos a recubrir aí, a salsiña, mira que pinta xa ten. Aí, xa lle puxera pinta, un pouquiño de pimenta negra e un pouquiño de sal. Entonces, ahora nós vamos ir ao forno. Veña, ábrelle o forno, ábrelle o forno. Canto tempo, Bego? Iso ten que estar un Pois cacho mira, aí, teño tanta rejilla que non sei se me coñerás. Colle. Canto tempo é temperatura? Vente por aquí, Víctor. Pois mira, máis ou menos uns 35-40 minutos nos fan falta para facer calquer lomo así deste tamaño. É uns 180 grados. 30-35 minutos, 180 grados. De 30 a 40. Pensei que ia ser máis, No, porque Vale. son queda no seco. Vale. Pois, Víctor, chegou un momento no que che teño que preguntar se algunha das dúas che chista máis Home, ou se de momento eres das persoas que non quere decidir. Hai que probar. Algo está boa pinta, pero hai que probar. Vale, pois entón vas Hai que probar. a zona de sufridores. Veña, un aplauso para Víctor, que ven da Cañiza, está con nós con a volta co prato de Televisión de Galicia. Bueno, ao porco poucas veces lle torcemos o morro, así que hoxe queremos darnos e darvos o gusto con dúas receitas de porco para tomar nota. Sí, hoxe cociñamos lombo de porco. Serve tanto para unha tapa como para un bocadillo ou para unhas receitas dignas dunha mesa de festa, como é o caso de hoxe. No Estado consumimos máis de 800.000 toneladas de porco. E atrévome a afirmar que os galegos somos uns dos que máis comen. Sí. Atrevedevos a sair do raxo, da zorza, dos filetiños, á prancha con pemento e patacas e facede estas receitas de lombos recheos. Vamos sorprender e non vos levarán moito tempo na cociña. Contádenos, como sempre, todo en @voltascoprato, onde nos tedes que seguir porque, atención, neste mes de Nadal, vai haber moitas cousas interesantes no Voltas co Prato, así que, por favor, seguídenos, compartid as receitas, dade amor e agora admirade a beleza de Xulio Man. no, do meu raxo, do meu lombo. Mirade que beleza. Mirade que beleza. Mirade que beleza. Mira que beleza. Mirade que beleza. Bueno, lombo aberto. Metémoslle a verduriña co yogur. Por riba, queixo, un queixo que funda ben, neste caso collemos un mozzarella, vale? Creo que estou- E agora vamos forrando todo. Creo que estou empezando a ser moi fan deste receita. Eu son xa. Sí. Estou salivando xa. Sí. Estou imaginándome o final. É Entón vamos gocha tamén, como che gusta. Non é tan gocha, non. home. Non é tan gocha No. que non ten. Ten moita verdura dentro. No, é sanísima. Mira, isto é super fácil. Para telo preparado, no momento que veña xente 20 minutos de forno. Faise Mentras- rápido. 20 minutos. 20 minutos, porque como ben dixo Bego, o lombo enteiro leva 35-40, o ser medio, pues en 20-25 Mira as témolo. patacas, mire. Patacas van aí a tope, Están empezando a... Están aí a tope. A Están dourar, empezando a dourar. Venga, entón agora isto xa o temos, ves? Xa o temos así momificado, momificado. Vámoslo separar para aquí e vamos a preparar Guau, o brillo que llevamos meter no forno. Deixeme limpar un pouco aquí. Que ben, Mira, vamos a facer Canta unha receita. salsa agridoce picante. Agridoce picante. Agridoce picante, porque vamos a mover isto para que non se nos agarren por baixo, vale? Que pedazo de receitas vamos ter este mes, Sí. Este Además, mes- calquera das dúas, Este Porque mes- esa, sin eu ser de froitos secos, esa quero probala que ten moi boa pinta. No. É máis... Está guai porque vai ser mes de mariscos tamén, Hombre, claro, que cando están máis baratos, non somos Sí, así. nós somos así. Cando está barato marisco, facémolo. Claro. E Déxeme que poña esta pataca aí, que non quede... Mira,
Unha salsa picante, neste caso é unha sriracha destas, vale? Destas Sriracha. orientais. Non é Sriracha. Bueno, unha salsa picante. Vale, uns 50 gramos. Vale. Temos aquí uns 30 de mostaza inglesa, desta que ten o grao, vale? Mostaza antigua. Francesa, perdón, non inglesa, Francés. mostaza. É Dijon, non? Como é? Non se chama No, así? a de Dijon está moída. Esta é mostaza a l'ancien, antigua. Metemos un poquinho de salsa de soya, un chorriño de vinagre Mima, eso... e un toque de mel. Mima. Hai algo máis que lle queires meter? Nada máis, nada máis. Con isto temos agri, doce, picante. Moi ben, eh? Vale? E como lle chamas? Ten algún nome? Agri, doce, picante. Bueno, home, tens que poñer un nome. Podemos llamar salsa da cañiza. Como outro día tivemos a de chantada, hoxe toca a da Moi ben. cañiza. Outro día fixo a salsa chantada, non? Eso é, e hoxe toca a salsa cañiza. Se levaba ketchup de chantada. Leva quechu de chantada, pois este leva sriracha da cañiza. Aí está, aí está. Vale, mira, entón traemos pa aquí outra vez o noso lombo. E valo pintar. E vámoslo pintar. Vamos ir dando así un billete. Aí este gusta a min, eh? Hombre, este vai estar un poquinho picante por fora, agridoce picante por fora, pero despois dentro non temos nada que nos vai a resultar así. Sí, agri sí. Agri sí. Acidez- Agri pouco. A acidez do yogur. Do yogur, sí, pero moi pouquiño porque vai quedar moi solapada, vai dar máis velocidade que outra cousa. Vamos dando así todo por los lados. Subimos cargaos, eh? Isto é unha maravilla, Non andamos con Vai a pavados. luns, vai a luns. Para nós Vai a nunca hai luns. luns. Para nós nunca hai luns. Sempre é domingo. Isto vale para unha festa, para unha comida familiar, para un cumpleanos, o que queiras. Forno a 200 graus, 20 minutos. por Eso veña. é. Vamos alá. Entón vai nos quedar 200 graus. brillantito. 20 minutos. Para que non se nos seque, vale? Se veredes o que vai sair de aí, eh? Vamos como vai. Trae aceite de paso que ves. Trae aceite, de paso que vou. Sí, porque acabei, no. De paso que vou. Aí vai, queres máis? Teño No, máis, no, eh? chega. Porque Grazie fa falta, mille. Begoña. Veña, va, baila. Vamos a bailar. Yo tamén temo. Porto galego. O magao, como di Begoña. Non digo magao. No, dices marrao. Digo marrao. Marrao. Home, claro, porque se dice marrao. Como se di? Marrao. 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 Arrastro. Eso. As 40. As 40. As 20 Que vas más. facer? A ver, que vas facer? Vou facerlle unha guarnición, vale? Coa mesma Entonces- tixola de antes. Sí, que pasa? No, pregunto. Ah, pensei que pasaba algo. Digo, a mesma tixola de antes. Pregunto. O único que fixo foi... Pregunto. Que a mesma tixola, quero dicir, si che dá igual. Dourei un pouquiño de manteiga. Dache e igual o ervas. tema de invasión de sabores e todo Sí, eso, que non hai problema, porque para facer a... Ten un pouco de ervas, perfecto. Ten un pouquiño do sabor da manteiga. Perfecto. Incluso se quixéramos alixeirar un pouco o tempo de forno, poderíamos haber marcado un pouquiño o lombo e usar esa mesma tixola porque temos o sabor do lombo. Non dixen nada. Chico, dixeches? Vale. Sí. O que vou facer vai ser unha pregunta de concurso. Veña, Porque dale. verá xente na casa dicindo, Cañota, non reparte os cartos. Sí, porque hai cartos neste mes de decembro. Vai haber sorpresas. Atención. Primeiro os 50 euros do mes de decembro. Sí. Dous, eh? Dous. Ou dúas, máis ben, dúas ou dous. Dous dos froitos deshidratados que utilizou Begoña no día de hoxe. Vou usar pasas, No, bueno, vale. albaricoques, figos e dáctiles. O sea, con que nos digan dous, xa está. Pasas, albaricoques, figos e dáctiles. Repito, que non quedou claro. Pasas, albaricoques, figos e dáctiles. Outra vez que... Pasas, albaricoques, figos e dáctiles. Ou a siguiente, repítelo tú. Veña, chamádenos ao 664-483-419. Teléfono de voltas co prato, xa sabedes que repartimos 50 euriños, sí que queremos falar con todos e todas vos. Pasas, albaricoques, figos e dáctiles. E agora, vexo que andas picando patacas, eh? Non, non é pataca, que é Isto é iso? mazá. Mazá? Ah. Tú se queres pataca, vas facer a Emilia. salsa con mazá. Mira, cun divulgador que non distinga No, unha mazá pero dunha viste pataca. desde aquí, pensei que era pataca, así. Claro, sabes? é un tema de perspectiva. Era un Pero... tema de perspectiva, É un sí. tema de gafas. Sí, sí. Bueno, mira, un pouquiño de allo, aceite. Apareceron Unha as cebola pasas. morada. Apareceron as pasas. Apareceron as pasas, sí. E aí temos... Aí hai máis restos de manteiga, mire pai. Claro, que pasa? Tanta ra... Tu parteria. Mazá. Enterrado en manteiga. A mazá quedalle moi ben, manteiga. moi ben as carnes de porco ahora no Nadal. Vale, podemos facer un xamón asado, Quede todo botarlle un ben. poquinho de Va. mazá. O porco quede Aí todo vai. ben, por suerte. Bueno, hai cousas que non. Hai cousas que non, por exemplo. A ver, O ó. betún dos zapatos. O chocolate lle queda moi ben, hai cousas que lle queda moi ben, joder. Vale, depende. Hai cousas que non se poden mezclar, eh? Veña, imos a Viveiro. Pode. José Manuel, que tal? Boa tarde. Pasas. Hola, muy buenas tardes. Como estás?
Bastante ben, menos a comida xa me contarás. No, dixo bastante ben, con ánimo. claro que sí, Eu creo que estar máis ben que mal, Que hai que estar ben, A home. min pareceume que estar máis ben que mal, por como me dixetes, pero bueno. Veña, vamos alá. Por 50 euriños, dime dos froitos deshidratados que utiliza hoxe Begoña Vázquez. Pasas, albaricoques, higos, dátiles... ¡Todo! Ahí está, moi ben, moi ben. Moi ben. Moi ben, José Manuel. Parabéns polos 50 euriños. Ti que tal te levas co lomo de porco? Hombre, por favor, maravilla, de maravilla. Home, por Home, como suposto. Esta obra xa me contarás. En Galicia... Claro, en realidad, quen se leva mal co porco? Eso é certo. Non me quero ir a cociña. Pero probáchelo algunha vez tal como estamos facendo hoxe. Bueno, non me sona a min isto, non me sona, pero ten unha pinta bárbara, Ten a pinta de boa, sí, o aspecto é moi bo. Bueno, veremos a ver que tal sai. Mandámosche un bico enorme, parabéns polos 50 euriños, vale? E outro meu tamén, veña. Veña, hasta loguiño. Chao, chao. Chao, chao. Aí está José Manuel de Viveiro que leva os primeiros 50 euros do mes. Do mes, sí. Agora Xa iba a dicir do ano, pero do ano non. Non. Pero pataca sí que leva. Un poquinho de pataca, home. A pataca... Pataca cocida que Home, parece de nun bote. asado, é Parece unha que é de maravilla. bote. Está torneada, cañotas. É de bote. Tú si queres de bote. É de bote. De bote. É de bote esa pataca. Non me fagas decir o meu primeiro taco da semana. É de bote esa pataca. A mí non me engañas. Coita, leva cherries que van con todo. Leva tamén. cherries tamén van con todo, sí. Tamén con túa receita irían perfectos. Irían perfecto. Vedes como non quixo dicir nada, pero a pataca é de bote. Vamos con Xulio. Ou non? Bueno, a miña non. Ostras. Vale. Que malísimo, Ninguna das miñas. 1 kilogramo de patacas, tes aí, Un kilogramo. 1 kilogramo. Esa palabra xa non se Caje, utiliza, un caje. Un kilogramo. Vale, entón, que vamos facer agora? Acordas das especies que utilizamos para adobar o raxo ao Vas principio do facer o mesmo programa? para as patacas. Pois, claro, pois temos cebola en pó, temos ervas provenzais, pemento doce moído e pementa negra, vale? Salsa e botei, Vale. vale? Entón, agora o que facemos é mesturamos ben este condumio, e o que vamos a facer é un condumio. Sí, sí. O que vamos a facer é esprexamos por riba e vámonos mover. Vamos a remexer, ahora sí que vai haber que meter un poquinho a man para non E non mover. te queimas. Bueno, un pouco. Un pouquiño só. Estás te Mira. queimando. No, home, no. Estás te queimando máis ti que a min. É que me estou queimando Jesús. mirando como te queimas. Entón, mira, ahora botámosle un poquinho máis por aquí, que vayan ben especiadas, vale? Para ter unhas patacas así un poquinho diferentes. E agora, sí que as teño que mover, porque vamos poñer nesta fonte. En riba das patacas, o que temos no fondo. Ti non estás ben, Elo. Non estás ben. porque Vamos alá? Ben, Sí, pero vamos alá. pode marchar con Víctor Porque así, Ansou. así quedamos con este extenso de grasa, quedamos aquí, ves? Pois moi ben, grasa mentre na Xulio queremos prepara aí as patacas, vamos falar con Víctor da Cañiza. Veña, imos co público do Voltas co Prato. Vamos, fala. Ai, Víctor da Cañiza, Víctor. Ai. A min parece, eu creo que as dúas van estar moi boas, Eu, a min, de feito, teño dúbidas, Tamén. A ver, que conste que... Quero dicir, o de Xulio eu creo que me vai gustar moito, que vai estar moi bo. E o de Begoña teño curiosidade porque nunca probei algo parecido, Eu sabes? tampouco. É como máis extraño de Begoña, non? A ver, hai que probar, man. Home, si, ó. A ver, ao Se final... non probamos, non pasamos nada. Pa que ves aquí? Era para probarlo. Pa probar. Si non, podes quedar na casa, non? Claro, no, viña o programa igual, hombre. Estás encantado. No, hombre. Non sei se te apetece ver de preto así como van as receitas ou prefires quedar aquí sentado. Como queiras tú. No, é mellor que vayamos. Ó. Vamos. Veña, vamos con Xulio Mate, veña, vamos a dar un aplauso a Víctor da Cañiza. A ver, Bueno, está o forno de Xulio sonando. xa está o bella aí, Ábrelle aí o forno logo, Vamos, Xulio. ábrele aí, fai o favor. E aí temos, mira Me que cae, no, maravilla. Que pinta, mira. Mira que maravilla, Asadito, Muy bien. doradito. Moi ben. Temos aquí este juguete que le vamos a botar, este subiño. Que está ben, non? Ese aplauso espontáneo arrancado por Begoña é moi merecido, Hombre. Moi merecido. Mira, ahora o que vamos a hacer, vamos a cortar un trociño para que se vexa como queda por dentro. Metemos, mira que chuladita, Está ben cociñadiño, jugoso, se apretara, salía meto o recheo para fora, pero ves, está recheo. Está moi ben. Pois mereces un aplauso, claro que sí. Como non vas merecer un Moitas aplauso? gracias. Vouche poñer xa aquí un trociño para que probes ti. Vas ser o afortunado o primeiro en probar iso, Sí. Vamos. Que, fíxate, Boa, mira, moi ben.
Ahí está. Como coloca aí. Colocadete. Que estilo, que ben, que ben. Vamos con Begoña, veña, vamos ver de Bego. Mira, teño salteadiño aquí. Agora voulle dar un pouquiño de lume. Aí vai, agora non me Non fai... che vai, supletou. Tranquilo, Teño eu cañotas. aquí, Hai que abrir o forno. Vale, vale. Vamos a abrir o Vamos a forno. abrir o forno de Begoña, veña. Eso. Cuidado que ahora sí que queima, Ahora está quentiño. Boa pinta Aí vai. tamén, A patada de Begoña esa de... E agora que vamos a facer? Vamos a prender lume aquí. Bueno. Aí vai, agora Vai que sí. llevo touch, porque... Aí vai, aí vai, aí vai. Coñá, coñá. Teño que queimalo así porque non era coñá, era roñá. Aí está. Agora vámonos a servir. Mira, temos... Aí. Bueno, penso que merece un aplauso, Begoña. Espera, espera que acabe. Espera que acabe. No. Xa ese Espera que espectáculo de acabe. fuego... A mí gustoume. Gracias. Non é normal que teña un E eu cho compañeiro unha que me cousa, anima. tamén plate outro. Pero Ese espectáculo de non a fuego... desconcentres cando está aí co seu traballo. Tú te desconcentrando a ti, que ela sigue concentrada. Ah, sí, Mira, sí, tes. sí, sí. Eu non teño problema. Ela pode aterrizar un avión ao lado dela que ela sigue petando. Eu sí, a mí dame igual. Claro. Sí, porque non me entero do avión. Guau, Aí vai. Mira, vámonos sacar agora de aquí Enteiro aí, bimba. e vámonos cortar. Bimba. Ui. Moi atrevida la cosa. Moi atrevida, moi atrevida. Aí vai. E agora metemoslle un cortiño. Queima, Bego. Bueno, no, que pero podría ser. vin que lle botabas aí a mão. Mira, Mira, eres mira, mira. como están metidos os froitos dentro da carne. Sí, e quedan Vale. como ben seladiños, non? Quedan jugosiños porque ao final agora rehidratáronse con esa salsa. Entón está moi guai. Vouche cortar así uns trociños. Aí. Eso en canto coloques, arranco o aplauso, vale? Veña. Vale, moi ben. Veña, acaba, cando ti me digas. No, espera, salsa. Espera, espera. salsa. Sin Cando salsa ti me non digas. hai- Cando ti me digas. Aí vai, veña. Veña. Unha uva. Venga, aplauso para Begoña. Gracias. Venga. Moi ben, moi ben. Veña, vamos probar. Vamos probar, Víctor, por aquí, pasa polo medio. Pasa por aí, ponte aí á dereita na cabeceira. Víctor da Cañiza é que... Uf. Quere probar material do bo. É lugar de porcos tamén, Cañiza, sei que... Quere probar, claro. A terra do Somón. Aí está, exactamente, o xamón da Cañiza, así que... Ten que Ese non probar... che vai queimar, Non. Fixen máis eu, para que Refrío, non? sí. Exactamente. Mientras tanto, mentre vai empezando a probar Víctor, imos coa pregunta de concurso. Quero que me digades con que cubre Xulio o lombo recheo. Con touciño, entrefebrado. Con liscos de touciño entrefebrado. Exactamente. Tociño entre febrero. Chamade ao 664-4834-19, 50 euriños en xogo. Con que cubre Xulio o lombo recheo? Con liscos de touciño. Moi ben, Entrefebrado. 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 Pero ben. Febrado. Moi ben. Moi ben. Vamos a repartir cartas. Imos a Narón. Luisa, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, ben. Que che parece o espectáculo que temos aquí montado? Maravilloso. Ti se tiveras que escoller un, con cal marchabas? Pois é un pouco difícil, pero eu como un de... Co de Xulio, Bueno, da esquerda. co de Xulio, co de Begoña, O de Xulio, Xulio. co de Xulio. Moi ben, moi ben. 50 euros. No. Non? No, ten que responder a pregunta, veña. Bueno, é moi fácil. Quero que me digas con que cubre Xulio o lombo recheo. Con listos de panceta. Vale, vale. Exacto. Moi ben. Moi ben. Ves, 50 euros. Moi ben, Se decía O sea, eu. Se orbía vir. Se orbía vir. Sí. Ostras. Non sei, Narón, se andades como aquí, é que aquí está chovendo moitísimo, estamos tremendo co frío. Non, aquí non chove. Como que non chove? De momento, de momento. Pero iso que é o paraíso. Non sei, microclima. No, pero non chove. Estades no paraíso, Narón? Bueno, pois nada, mandamos che pola penova arriba 50 euriños e xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale, graciñas. Veña, un bico grande, chao. Taloviño. Pois aí estaba Luisa de Narón, que leva os 50 euriños e aquí temos dous pratos maravillosos de lombo recheo. Por unha banda temos o que fixo Xulio Mato con esas patacas que lle meteu por dentro un mix, non? Verdura, champiñóns, yogur, queixo, touciño. E por outra banda temos o de Begoña Vázquez, que o que fixo foi poñer as cousas que non utilizamos na cesta de Nadal En valor. en valor. En valor. Poñelas en valor. Poñelas en valor. Está dervendo aí o figo, que É o estaba que fai deshidratado. a cociña nova. Hidratouse o figo. É así. E a maior fixo unha salsiña con patacas de bote. Xa estamos con chorradas, Hoxe telo comigo, Imos a dar. Pero,
De botas. Víctor da Cañiza, despois de probar as dúas receitas... Ai, carajo, como me agarrache la mão, Teño que estou cantísimo. Estás nervioso, Non, teño as maus cantísimas. Víctor da Cañiza, despois de probar as dúas receitas, quen gaña a voltas co prato o día de hoxe? Están os dous moi bons, tanto teu como o dele. Pero, don Xulio Mato, aí está. Bueno, señoras e señores, nos marchamos, queden coa actualidade coa Hora Galega, vémonos mañán con máis recetas, como sempre, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao.